Bueno, boa tarde a todos e a todas. Antes de empezar o pleno, se vos parece, vou presentar a Tete, que é a que nos está acompañando agora na Secretaría, porque sabedes que a secretaria titular, bueno, xa fai un mes que non está ocupando a súa praza, e tiñamos como secretaria accidental a Lina. E Lina, desgraciadamente, tuvo un accidente, a que desde aquí lle desexamos unha pronta recuperación. Entonces, tuvemos que contar con Tete, estamos moi contentos con Tete, para que, bueno, fa cousas que eran de importancia que había que mover, pois ela está nos axudando a sacar asuntos importantes. Entonces, se vos parece, damos comezo ao pleno ordinario de xullo de 2022, donde a orde do día, no seu primeiro punto, é a aprobación da acta número 8 do pleno ordinario do 30 de xuño de 2022. Algúna cousa que vexades que hai que modificar? Bueno, pois entonces pasamos á votación, se vos parece. Votos a favor? Sí, por unanimidade. O segundo punto é modificación... terceiro. Sí, claro, sí. Segundo punto, dación de conta das resolucións da Alcaldía e actas de Xunta de Goberno. Dase conta das resolucións da Alcaldía dictadas dende o día 1/6/2022 ata o 30/6/2022, que comprenden os números 416/2022 ao 535/2022, e que se trasladaron aos membros do Pleno xunto coa convocatoria desta sesión. Tamén se dá conta das actas das Xuntas de Goberno local, acta número 10 da sesión extraordinaria do día 9/6/2022 e da acta número 11 da sesión ordinaria do día 16 de xuño de 2022. Agora pasamos ao punto terceiro, que antes de tratar o punto vamos a necesitar a ratificación da inclusión no punto na orde do día. Votos a favor da ratificación da inclusión na orde do día? A favor? Por unanimidade. Bueno, pois o terceiro punto é modificación representantes mesa local de comercio do Concello de Rianxo. Como saben vostedes, xa no pleno de maio, a raíz da inclusión, de ter que incluir unha nova asociación de empresarios que agora existe en Rianxo, xa fixéramos a modificación na mesa, pero despois, o 29 de xuño, dende a Xunta tamén envían un documento no que informan do nomeamento dos seus representantes. Entón, necesitamos volver ao pleno para agora ter realmente a composición da Mesa Local de Comercio de Rianxo. Entón, a Alcaldía propón ao pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, propónse a modificación da composición da Mesa Local de Comercio aos efectos quedando constituída cos seguintes membros: Presidente, alcalde do Concello de Rianxo ou concelleiro no que delegue, actualmente está delegada en María del Carmen Figueira Ares, vocais, un representante da Asociación Rianxeira de Empresarios, un representante da Unión de Consumidores de Galicia, un representante da Administración Autonómica, que é dona Belén Evia Ramos e suplente Cristina Sánchez Cajaraville, un representante da Asociación de Comerciantes, Servizos e Hostelería Somos Rianxo, e dous concelleiros en representación da Administración local, ademais do alcalde ou concelleiro no que delegue, que un deles é do grupo municipal distinto aos do Goberno, previa proposta formulada polos voceiros dos mesmos. Como saben, actualmente está designado por escrito e acordo dos membros da corporación que non forman parte do grupo de goberno, e o representante é Mariano José Moares Rial. O segundo dos concelleiros é Tobías Betanzos Rego, do grupo BNG. A Secretaría será ocupada por o empregado público ou empregada a designar por resolución da Alcaldía no seu momento. Segundo punto, notificar o presente acordo aos concelleiros concelleiras designados e ao resto de organismos que compoñen a referida Mesa de Comercio Local. Agora paso a palabra aos distintos grupos, se queren intervir. Rianxo en Común. Gracias, presidente. Nós estamos a favor. Gracias. Grupo Popular. Grupo... Gracias. Nós tamén estamos de acordo. Gracias. Grupo
Grupo BNG? Tamén. Gracias. No cuarto punto, teñen vostedes a palabra, Rianxo en Común. Gracias. Bueno, tiña aí uns rogos e unhas preguntas. Vou empezar polos rogos. Rogamos ao Concello que tratase de arranxar o firme na rúa de Campo de Cartas. Creo que xa ten constancia a Tenente de Alcalde, creo que xa foi informada sobre uns baches que hai bastante grandes aí nesa rúa ao final de todo. Entón, rogábamos que se arranxara eso o máis axiña posible. Tamén trouxéramos xa o ano pasado aí en frente ao Eroski, aí, bueno, máis ou menos en frente ao Eroski, hai un paso de peatóns e non ten o rebaixe para a accesibilidade. Xa o trouxéramos o ano pasado, xa pedíamos varias veces que se arranxase, porque incluso a xente con silla de rodas ten que cruzar non polo paso de peatóns, porque está aproveitando a entrada do garaxe do Eroski para poder cruzar. Tamén quería preguntar polo tema dos cristales que hai aí no Cabo da Vila, na fonte, os cristales que están no chan. Eso xa leva tempo que están bastante deteriorados, ao parecer tamén se resbala bastante, e quería preguntar se tiñan pensado tratar de arranxalo. De feito, hai algunha plancha que son varios cristales e creo que xa algún dos de arriba xa están rotos. Tamén quería preguntar cal é o motivo de porque non se puxo o punto de luz que se leva pedindo aí en Fincheira. Creo que foi xa a finales do 20, principios do 21, xa pedíamos o punto de luz ese e non sabíamos porque a día de hoxe contábamos con que sería o mellor polo tema da sustitución de luminarias, pero quedou un punto de luz aí sin poñer. A altura do barrio do Chicle, bueno, chamanlo barrio do Chicle, sí, o que é no medio de Fincheira, no que é na General. Despois, quería preguntar polos contenedores estes subterráneos que están aquí na Ribeira, é dicir, deben de estar averiados, porque está levantada a tapa como a 10-12 centímetros. Entendo que eses contenedores serán para sustituir ou o que sea, pero de todas maneiras ese resalte debería ser de buscar unha solución. É bastante peligroso, porque ademais levanta bastante, é bastante peligroso. Depois tamén quería preguntar por que non está funcionando a fonte do parque, a que está xunto ao auditorio. Non sei se é polo as obras que houbo, non sei se é por eso quería preguntar. E despois, no pleno pasado e nos anteriores, pedíamos, ou se nos pedímolos, e se nos iba a facilitar uns informes sobre que tal resultou a campaña de bonos, se saleu, bueno, que tal resultou, se saleu rentable ou non. O mellor rentable non é a palabra máis adecuada, que seguramente rentable para o Concello non vai salir nunca, pero e máis saber do estado. Preguntábamos tamén polo informe das franxas de seguridade dos incendios, que tamén non sabíamos se falouse de que estaba ao 50%, ao 60%. Bueno, pedimos eses dous e non se nos facilitou. Pedimos que non sei se é que non están feitos ou se van a facer. Pedíamos eses informes. E tamén vimos nos decretos que houve unha subvención do POS adicional a 1/2021 do Plan Único de Gastos Sociais Extraordinarios, que iba referente á contratación de personal.
A subvención era de 144.000 euros e se gastaron 74.000, polo tanto hai que devolver ya a Diputación 69.000 euros. Queríamos saber por que non se... Como? No, exactamente non. Queríamos saber por que non se dou contratado a máis personal ou o motivo de por que se hai que devolver eses casi 70.000 euros. E nada máis. Moitas gracias. Gracias. Grupo Popular. Pois o meu rogo, a miña pregunta é se poderían limpar as aceras. Eu falo da miña parroquia, seguramente que en todas as parroquias pase igual. A maleza está invadindo máis da metade do paseo, da acera. Se podería facer unha limpieza para poder pasear. A carretera desde a Vacariza hasta Rianxo. Se te fijas un pouco, bueno, pois pedirlo a quen compete. Gracias. Respecto desto, a titularidade desa vía da Diputación, eu creo que agora non recordo cando se fixera a última limpeza, pero, as servas medran, facerase, eu supoño que xa terán programado, pero diráselle, por suposto, que fagan a limpeza. Incluso en algúns sitios que son así máis, pois sueles facer o Concello, porque non vamos a estar a esperar, xa sabemos que non coincide o cronograma que fan as administracións co que medran as servas. Isto que se refire á resolución no decreto onde veu a razón de que por que esta subvención englobada no POS, pois preguntaremos. Os informes sobre as faixas de seguridade, eu creo que, ou por lo menos sonábame que non sei se no último pleno ou no anterior, que dende SEAGA nos pasaran unha porcentaxe e pedimos que se nos, a mellor querían máis especificar o das faixas, pero eu creo, agora non o teño aquí, non me acordei, pero vexo que había, creo recordar que os 70% delas xestionadas. Pero, intentaremos que nos fagan. De todos os xeitos, tampouco estamos moi contentos, entendo que a Xunta tampouco, porque está tendo problemas na licitación da empresa que vai vir facer os contratos aos que se adhireu a xente para facer a limpeza das súas propiedades que están en faixa secundaria, entón están tamén un pouco en precario. Creo que agora sí que van a empezar a limpar, nunca é tarde, porque realmente a ver se libramos antes de que veña o incendio, a medida que vayan. Eso sí, tamén agora neste momento non se poden facer desbroces mecánicos a determinadas horas, ou non se deberían, porque tamén son perigosos, pero, a ver como vamos facendo. Respecto da campaña de bonos, como saben vostedes, ata creo que o 30 de setembro, ten a entidade colaboradora para facer a justificación, e daí sairán os estudios que se podan facer as enquisas, e pois xa se pasará. Vou preguntar, porque eu supoño que o feito de que non funcione como estaba acostumada a funcionar a fonte é que aínda fai pouco se entregaron as obras dos colectores e tal, eu creo que terá relacionado con eso, pero de todos os xeitos vamos a preguntalo. Respecto deses contenedores, vostede sabe que os contenedores soterrados, así como os que había na Ribeira, que ese xa non se pudo esperar máis, pois había problemas á hora de subir e baixar, debeu de haber eso que eu xa me fixei outro día que estaba un pouco levantado, que ao mío supón perigo. A idea é eses contenedores eliminalos, os soterrados, porque realmente non deron, non sei se en algún concello deron resultado, pero creo que foi un bastante fracaso ese modalidade de contenedores. Entonces o que se está facendo é buscar unha ubicación correcta. Entonces temos que, na medida das posibilidades, nunha área cercana, relativamente cercana, porque a xente está acostumbrada a andar nesa distancia ou para tirar o seu lixo, pois ver outra ubicación en superficie. De todos os xeitos, diremoslle mañán que miremos a ver para tratar de evitar ese perigo sinalando ou como sea. Respecto deste punto de luz, vamos a preguntalo, non sei, creo entender que é como que quedou máis espaciado os puntos de luz, non? Vale. Respecto do paso de peóns que me di,
que non ten o rebaixe, ten que aproveitar para baixar. Bueno, pois tamén creo que se xa o dixeron un día, creo que xa estará programado, pero bueno, que o fagan canto antes. Bueno, tomamos nota do firme da Rúa de Campo de Cartas. Creo que contestei xa a todo. Entonces, damos por finalizado o pleno ordinario de xullo de 2022.